Aquí estamos de novo, máis entrevistas, máis contidos nesta mañá. Vete a saber que día é hoxe. Bueno, estamos nun tempo de onda chicha, un tempo de bandas, de grupos galegos emerxentes. Algúns teñen máis trayectoria, algúns teñen xa discos gravados, teñen xa experiencia en escenarios, outros máis noviños. Está xa a sexta convocatoria en marcha, queda moi pouco para que as bandas, artistas que desexen podan participar neste concurso, un concurso que foi medrando, un concurso que empezou de forma humilde con iniciativa deste medio Radio Líder e de Chicha Lovers, e que se foron sumando empresas, entidades e tamén a Sala Capitol para facer un festival. Así, como cúmen de final de Onda Chicha ou Chicha Fest. Bueno, pues foron vindo por aquí os protagonistas destas convocatorias que bueno, teñen votación popular, teñen un xurado, a cousa ben feita, como se fan as cousas. Están por aquí, estades xa escoitando os gañadores da quinta convocatoria de Onda Chicha. Escoitade. Chámanse Noite Atari e teño por aquí a Dani, a Miguel e a Alex. Moi bons días, benvidos. Que tal? Hola, bons días. Que tal estades? Ben, non temos queixa. Ben, presta a escoitar as vosas cancións na radio? Non. Bueno, que tal? Que tal cando vos avisa, non? E que mira, gañadores da quinta convocatoria, bueno, un paso máis, non? Nesto de seguir facendo música ao final. Sí, que para eso facemos cancións para poder seguir facendo máis cancións. Pois a verdade é que estábamos na berza cando nos avisaron de que gañábamos o asunto. Supoño que temos bastantes amigos que nos votan, non nos lo din, non din que non nos votan, non que non son os nosos amigos. Bueno, o xurado tamén hai que dicir que cada vez o nivel é maior, cada vez o nivel de verdade é maiúsculo, formamos parte xunto con outras entidades, é verdade que parabéns, porque facedes un son, bueno, presentade un pouco a banda. A ver, veña. Bueno, pois Noite Atari, nacemos no 19. Sí, por aí. Renacemos despois da pandemia, porque tuvemos que parar. Levábamos pouquiños ensaios, a verdade. Éramos 3 integrantes, bueno, cambiamos guitarrista, que antes era Mel, agora, pois, por cuestiones de la vida, traballo e demais, non podo seguir con nos, incorporouse Alex. E bueno, Nano, que hoxe non pudo vir tamén por temas de traballo, que está en Coruña traballando, non lle daba tempo a chegar. Nada, en principio empezamos aí polo 19, volvemos a retomalo despois de pandemia, cando pasaron pandemia, os malos tempos, sí. E bueno, temos un par de concertos e xa nos metemos a gravar. Sí, teñamos moitas cancións porque claro, na pandemia acumulas, entón así foi como empezou a cousa basicamente. Alex, o último en chegar entón? Sí, no 21. No 21, bueno, xa sabes, un tempiño. Sí. Que ten? Como vos definides? Porque isto soa moito a 90, soa moito a lo que mamamos. A lo que mamamos. Sí. De chavalitos. Xa temos unha... Xa temos unha idade, parece que non, porque sonamos juveniles e tal, pero non é verdade. Bueno, soamos, efectivamente, quizáis a toda esa... ola punk rocker dos 90, non? Que viña de San Diego, de California e toda esta historia, nos pillou nese momento cando éramos mozos e nos quedamos aí, basicamente. Nos gustaría evolucionar, pero é moi difícil. A peña que fai música e cambia de son e dice, pois vou facer un disco de tal. Eu admiro a moito porque non sei como se fai. Todos mamastedes o mesmo? Ou hai alguén que viña de outra historia e que fai un pouco aí de intentar influencia? Alex, que? Sí. De onde viñas ti? Eu veño do mundo do heavy, xa podes... Imaginaba, pero... Nada, cando recibín a chamada de Dani, pois non dubidei en vir pa aquí e ver que estaban montando. A verdade que me gustou. Bueno, aprendín moito con eles a nivel musical e tamén a nivel de cultura musical, non? E iso creo que define un pouco a tamén, forma que temos de bueno, despois cada un tamén ten a súa influencia. Por exemplo, tira un pouco máis al garajero, a Red Hot Chili Peppers, está Authentic Pilots, e está ola un pouco máis o tema nórdico tamén, como Backyard Babies ou así. Pero bueno, ao final é un conxunto de... Todo o mundo aporta desde o seu instrumento as súas a súa experiencia e o que escoitou, non? Bueno, decide, un par de directos e xa directamente a gravar e demais. Claro, hai un bagaje, xa viña desde outras bandas e isto curte.
Sí, claro que curte, o escenario curte, xa chega un momento no que dis, bueno, ou quitamos as cancións da miña cabeza ou me explotan aquí. Entón, tamén é un momento clave, sabes, nunha banda para decir, temos que gravar porque unha canción nunca está rematada ata que se grava. E ás veces nin eso. Entón, en plan, por favor, rematemos esta canción. Xa. Gravar, cando dis gravar, plataformas digitais ou gravar de disco? Non, somos guais, pero non tanto. No, de momento só fixemos streaming, as plataformas digitais, os YouTubes e todo isto, pero bueno, sempre tivemos a cousa de querer gravar algún vinilo e tal, algún cassette. Creo que ímos gravar un CD pirata para o próximo, para vender nos concertos, para poderse facer un pouco tamén esa cuestión de ter ti a propiedade da música que mercaches, non? En lugar de que este nun servidor na India ou non sei onde, a ti podes escoitar e se xes un número máis, non? Queremos, pois, aínda que sexa un chiste tamén, porque vai ser un CD pirata, literalmente. Verbatim de toda a vida. Queimado con Nero, se es que aínda o existe o Nero, pois o venderemos tamén nos concertos. Iso é a copia física que imos sacar. Pirata, sí. Hai un tempo eso era... Sí, non a fixemos nunca, piratear discos. Sí. Non me acordo, cando viñen as radios e botaban unha ollada a todos os discos que poñíamos e demais, bueno, tempo atrás. Isto de Noite Atari, explícademe aquí o concepto. Bueno, básicamente, que hai algún adicto aos videoxogos, a Noite Atari foi un nome así que xurdiu rápido nunha baralla de nomes cando me lembrei dunha noite xogando asteroides toda a noite na miña Atari. Isto foi con 5 anos. Foi como a primeira trasnochada oficial. 5 anos. Con 5 anos. A primeira noite pasa. Claro, decides así na crónica e no dossier que vos define que precisamente hai algo de contacto coa niñez en todo o que facedes, que tamén é interesante. O nome, os videoxogos, retrotraerse ao que escoitaces nos anos 80 e 90. Hai algo diso tamén no grupo en si mesmo? Sí. O non querer ser maduros conscientemente, non? Mais eso, vai un pouco por aí, non? Sí, non queremos ser en plan super rancios, en plan todo de antes era mellor, pero simplemente foi o que mamamos cando éramos mozos e agora, cando chegou o momento de madurar, non soubemos facer. Non queremos, somos unha banda de Peter Panes, non. A min que me expliquen como se fai, eu non sei. A que canta? Que reivindica? Que para que utilizades as letras e a música, aparte para pasalo ben, para intentar conectar coa xente, pero hai algún trasfondo mayúsculo aí? Mira, a letra vai por aquí, as nosas letras... A ver, somos moi felices e contentos e parece que soamos musicalmente... Bueno, chamase Happy. Sí. Esa grabación. Irónicamente. Con retranca. Claro, con retranca. Con retranca que é moi galega. É moi galega. Sí que quizáis podemos definirnos un pouco como derrotismo alegre, non? É como algo así, somos moi contentos no escenario tal, pero despois a hora de escribir unha letra non hai moito que celebrar, non? Vivimos un pouco, somos la generación mejor preparada, pero ao final somos os que levamos as hostias de todos os lados. Comémonos la crisis de 2000. Viñeron todas xuntas cando tiñamos eses 25, 30 que tiñamos que empezar a facer a nosa vida e creo que un pouco os tiros van por aí, esa frustración, esa derrota temporal, por decirlo de alguna forma. Buscades culpables? Está a política aí presente ou non todo é... A ver, non está moi presente nas letras, non somos unha banda que fagamos moita bandeira e tal, pero penso que xa fala un pouco tamén por si mesma, non? Evidentemente, hai outras bandas que fan un pouco máis bandeira, pois da política e tal, cousa coa que estamos de acordo, pero non é o noso caso. Simplemente usamos a música para contar como nos sentimos en respecto a esa serie de políticas, bueno, de estafas que basicamente nos continúan a lastrar a nosa xeración e a toda a xente, os mozos que veñen agora e tal, está sempre moi presente a hora de escribir. Claro. Penso que ides ter inspiración para rato, non? Tal e como está... Desgraciadamente, sí. Sí, hai discos de sobra, sí. Discos de sobra. Escoitamos a Noite Atari, hoxe con nós en Onda Chicha, gañadores da quinta convocatoria deste concurso, bandas emerxentes galegas.
Loita Tari, por que vos presentaces esta historia? De quen foi a idea? Foi un pouco... veña, presentamos. Honestamente, non me acordo. Nin idea. Nin idea que quen nos presentou, se fun eu, se foi alguén de nós en Instagram ou en algún... Eu creo que faláramos con Isa, non? Bueno, Isa é unha das rapazas que estuvo con nós tal, eu creo que fora ela quen o comentara. O que pasa que son destas cousas que moitas veces estás que busca concerto, fala con salas, fala con tal, apuntaste a 7 concursos distintos e tal. Cuando? Non sabría decirte un día, unha hora, Sí, que pasou por diante nunha rede social e lle dimos. Punto, para adiante. Hai plataformas, as bandas que levades xa algún tempo, que estivestedes en outras formacións, chega unha nova, aí, pois, supoño que, pois, como todo, non? A experiencia, pero non deixa de ser unha banda nova que hai que dar a coñecer e demais. Hai plataformas en Galicia, porque canteiras sei que hai. Estilos sei que hai, cañas sei que hai, pero plataformas para o directo, para darse a coñecer, para... Menos que en outros sitios. O sea, hai bandas a patadas, é un orgullo que haxa bandas de todo tipo, de todas as idades e de todos os estilos. Quizáis o que non hai é un apoio tanto institucional como incluso da propia cidadanía de que haxa unha rede de locais de ensaio boa, de que haxa salas de concertos boas, que non estén atados a problemas de convivencia, de son, de todas estas historias, ou centros sociais que non os pechen cada 2x3. A ver, faltan escenarios. Antes, o decía con unha destas bandas que pasades por aquí neste concurso, que antes había máis gana o público, botándolle unha pequena mínima culpa, antes había como máis ganas, non, de descubrir bandas novas. Agora imos moi polo mainstream xa estructurado, ou non? Eu creo que, bueno, a ver, aquí en Santiago bueno, afortunadamente aquí temos algún recurso. Sí, hai algún sitio, pero o que me refiro, por exemplo, nos estamos para tocar nun garito en Melide, no Pazgatos. No Pazgatos, mitiquísimo Pazgatos. Mitiquísimo Pazgatos. Está en xuño, creo que por aí, en Boimorto, e desestar aquí en Santiago. Sí, imos sumando. Pero o que me refiro, para Pazgatos temos para tocar en outono, creo que é, non? Sí, outubro. Claro, é que en outubro. E falamos con eles fai meses, é dicir, cando ou en Pontevedra, no... Sí, non me lembro. Que non me sale, no Troncobar. Sí. Claro, es que hasta decembro. Claro, quero decir, hai un ataque, vamos a chegar ali xa non hai banda, sabes? Eso que me refiro. Hai escenarios, hai sitios contados, hai sitios que queren tratar moi ben a xente, de oye, pues con o que fagas, con entrada, nadie dice que teñas que ter un caché, ir sobre caché, pero facilitarte as cousas, é dicir, o que non podes pretender é que a xente vaya a tocar, que teñas un local de ensayo, estás pagando todos os meses ensayo, estás comprando o teu instrumento, estás mantendo tal, e ir a tocar por la bebida, por decirlo de alguna forma, ¿no? Entonces ese é un pouco o que se lle bota un pouco en cara, o que eu vexo que non hai ganas de subsanar. Hai un pouco do que ti dicías, non? De seguir un pouco a corrente, a xente o que quere un pouco, non todo o mundo evidentemente, pero quere un pouco a foto de estar nun festival con grandes nomes, non? Iso incluso chega a pasar tamén un pouco nos festivais pequenos, festivais de pobo, as que fomos algúns e tal, iremos a máis, pero que se te fixes un pouco, os cartaces sempre son moi parecidos, sempre son un pouco, hai pouco apoio de abaixo, incluso da xente que ten que apoiar, porque foi a xente que empezou montando festivales, porque montar un festival tampouco é unha cousa fácil. Entón, quizáis deixar de poñer nomes no cartaz e intentar ensinar a xente. É certo que hai moito festival que parece non o mesmo, pero sí con artistas moi semellantes. Tamén pasa neses festivais como Tidis de Pobo, tamén soe ocurrir esas... Un poquichiño, pero eu penso que non é unha culpa da xente que organiza, é unha visión de creer que outras bandas non van a funcionar. En realidade, o que un festival pequeno, por aí en Europa adiante, se fai para coñecer bandas, non? Para baraxar un pouco as bandas. Ou a figura do telonero, non? Ou a figura do telonero, cousa que é outra cousa que se está perdendo en pos de que sempre toquen os mesmos de teloneros, porque eso sí que vemos moito tamén, que de teloneros de que ven unha banda de fora e tal, e os teloneros sempre son 3, 4, 5 persoas, 5 bandas e tal, non hai unha búsqueda por parte das promotoras tampouco de bandas que poidan funcionar. Xa que falamos do tema Festis, como vedes o tema Festis? Porque mira que hai un boom
festivais, sen sair de Galicia, sen sair de Galicia. Esa filosofía, non sei se nova, pero de misturar The Strokes e Juan Magán nun mesmo cartel. Sí, horrible. Que está pasando, Sí, non vos cadra esa filosofía? Non. Eu, por exemplo, índonos cara ao Son do Camiño, por exemplo, que é o así o máis icónico que temos aquí na cidade. Hostia, tío, ponme a todos del mismo estilo un día. Sabes, eu sí que me quero... Por días. Claro, por días, é dicir, se queres facer un día latino, un día electrónica, un día rock, pop, soul, xa meto todo gama de estilos de tal aí. Métemelo todo un día e pago la entrada ese día. A min, es decir, ir a ver a Juan Magán es que me voy a dar media vuelta e me voy a ir para casa, sabes, no? A ver, había que reclamar un pouco de especialización un poquiño nos cartaces, non? A min gustame ir a festivales de todo tipo, de metal, de punk rock, de que sexa e tal, pero sempre cunhas guías e unhas comunidades que saiban o que están facendo. O problema dos festivais que mesturan todo non é que os músicos que tocan, é que vese que é por diñeiro, non pola música. Sí, monetizar o festival. Cantaba xente, está o Resu. Está o que Resu sí tamén. Que hai o Esporro que outro día vimos en directo na Coruña, en fin, botades máis en falta festivais especializados por estilos. Sí, a ver, pero tampouco en unha cuestión rancia de a mí só me gustan estos festivais, non, máis que por estilos, por pinta. Por pinta de que pinta ten este cartaz, ¿no? Pois se pode xuntar o punk rock, o metal, o heavy, todo, o black metal, non hai problema. Pero igual Juan Magán non encaixa. Noite Atari, o futuro que non poido ser, escoitamos. A música, que sería sen música? Que sería sen esas cancións que forman parte xa da nosa vida? Tedes algún disco ou artista que se saia fora de todo o que presuntamente escoitastedes que vos sorprendera? Aquí dixeron de todo, dende Julio Iglesias ata... ese artista ou grupo que dis, para ese outro lado, podería eu esas curiosidades discográficas. Los Diablitos. Los Diablitos. Banda colombiana de cumbia. Ben. Por aquí, a ver. Eu, por exemplo, tirei bastante os clásicos do folk galego. Regueto, por exemplo, é unha banda que, aparte con a batería e percusión de Isa Palacín, a verdade que sempre me llenou. Ben. A ver, sorpresa, Alex. Ataque Escampe. Grupo que... Bueno, aí... un remexido, non? Sí. Non, escoitamos moita música. E do que se fai agora? Do que se fai agora tamén escoitamos moita música. Aquí, por exemplo, en Galicia hai moitas bandas moi boas, naturalmente. Nós somos máis de primeiro coñecer con quen para tocar con quen tocamos e despois tocamos con eles máis veces. Nós imos facendo comunidade, imos facendo amigos, pensamos que o punk rock vai de iso e temos moitas bandas amigas e tal. Temos aí en Bandeira os Marela, en Lalín tamén. Temos a Foul, as rapazas de Foul, a Escravos, que son aquí... Os colaboraron con nos no... Colaboraron con nos no canción e tal. Entón, gustanos moito tamén meter nos nosos discos a esa propia comunidade que imos construindo, non? Sí, no anterior colaborou Pauliña
un tema tamén cantado neste Escravos, bueno, con Bule tamén sempre no... Sí, Bule é unha bandaza tamén, nos sempre nos gustamos moito. Eu creo que, de feito, do panorama galego casi sempre nos compara un pouco con ese power pop, power punk de Bule, por decirlo algo, porque a xente teña unha referencia, non? Un pouco do que facemos. Sí. De feito, creo que os primeiros directos foi con Bule. Sí. Eso, bueno, directos, contade así, o primeiro directo que fixestedes con Noite Atari, onde foi? En Cedeira, no 21, en agosto. Lembras Alex, estaba aí. O primeiro concerto... Foi o teu primeiro nada máis chegar, entendo, un poquinho tempo. Non, xa leva bastante. Estivera un ano aí ensaiando, pero foi o meu primeiro... Foi en Cedeira? Sí. Foi en Cedeira, sí. Que foi? Que tal o recordo? Que tal? Ben, porque foi así unha tarde de praia, máis que era no Chiringo ali de Cedeira e tal, que ten unha comunidade que leva moi ben, leva moitos grupos. E nos invitaron a ir e dixemos, bueno, pues claro que sí, está un pouco lonxe, pero pasamos o día e... Pasamos o día, comemos, fomos á praia, tocamos un concerto, tomamos unhas copas e viñemos de volta. É o que pretendemos tamén. Nos ao final creo que a banda montouse un pouco para ir ahora, nos ensayamos os martes, a mitad de semana, ir a tocar con 4 conocidos, 4 amigos, tomar unha cervechita en el local e despejar un pouco do que veña da semana. Basicamente creo que o objetivo principal de Noite Atari é a desconexión. Conectar para desconectar. Sí, despois esa en cancións, pois ben vidas sexan, pero... Bueno, soades moi ben, xa lle dixen en Petit Comité, pero a verdade é que o nivel de na primeira convocatoria, que facemos así por convocatorias, e penso que ata a última, a verdade é que foi increcendo, bandas que se foron enterando ao longo do camiño deste humilde espazo, Onda Chicha radiofónico, gravaredes tamén en Chicha Lovers, entrevista en 15.000, tamén unha pegada e unha tirada en redes espectacular, grabación con GarageLand, posibilidade de subirse ao escenario no Chicha Fest na Sala Capitol, bueno, un montón de empresas que se foron sumando. Para nós é un privilexio que xente que disfruta e que nos fai disfrutar se sume a este proxecto, o sea, que darvos a noraboa e os parabéns. No, cando gravades o videoclip en acústico en... Os xoves mesmamente, sí. Pois despois de xoves, como estamos grabando a entrevista, igual despois de xoves cando emitimos isto, pero nestes días están grabando, nestes días. Nun par de días. Nun par de días. Algo máis? Algún chamamento? Algún... Que a xente apoia as bandas locais, que vayas a ver ao que toca debaixo da tua casa, o colega que ten unha banda está intentando sacar la cabecita para o que decíamos, simplemente pasar un bo rato cos colegas, ir a tocar por aí e facer comunidade, que realmente o que todos ides aí ao final, todos os que pasades, todos ides aí, máis apoias bandas locais, tedes que vir a escoitarnos, que tedes que vir a verdade é que sí, penso que un saca todo positivo de ir a ver unha banda local. Eu penso que tamén. Os de arriba algún día foron banda local. Todos fomos bandas locales en algún momento. Pois nada, ímonos cun tema que quero que escoitedes en directo. Insectos. Que me mete un pouco no tema, así para... Veña. Dime aí, preséntame o tema, Insectos. Bueno, Insectos... Que imos escoitar. Insectos é quizáis a canción un pouco máis experimental, bueno, se non contamos a de country, que tamén se nos vai a olla, que fixemos, non? É unha canción un pouco máis simple, na que pasamos de metáforas e de chorradas e dicimos claramente que non... como son as cousas. Noite Atari, graciñas por vir, parabéns. Gracias.